monte de Penagache, de 1226 metros de altitude, está situado na Serra do Laboreiro, entre os concellos de Verea e Quintela de Leirado. A cima é un conxunto de bolos graníticos que se alzan sobre unha serra de perfís suaves e ondulados. A súa fauna é rica e diversa, incluindo mamíferos como o lobo, a xeneta, o raposo, o corzo e o xabarín, aves como a águia ratoeira ou a garza, réptiles como a serpe bastarda e o lagarto ocelado, ademais de peixes de río como troitas e barbos. En canto ás especies vexetais, destacan árbores como os carballos e os bidueiros, e matogueiras de xestas, uces, carqueixas, toxos e codesos. Hai algunhas especies protexidas como o lirio do xurés e o loureiro portugués. Moi preto de Penagache encóntrase un dos conxuntos megalíticos máis importantes de Europa, coñecido como Portela de Pau. Nel hai máis de 200 túmulos funerarios, moitos deles con restos de arte rupestre, que acreditan que estes lugares estiveron habitados desde a antigüidade. Na época de posguerra foron moitos os veciños dedicados ao contrabando, que aproveitando a súa proximidade coa raia seca, atravesaban a Serra do Laboreiro por aquí para chegar a Castro Laboreiro. Estas viaxes facíanse pola noite, moitas veces con condicións climatolóxicas adversas tales como chuvia, neve, vento e frío de montaña. Os produtos cos que máis se comerciaba eran o café, as pedras de chisqueiro e o bacallau salgado. Bueno, pues nada, esta subida a Penagache con neve que tantas ganas tiña de facer, ao final viuse abortada por esos durmastíns. A verdade que se puxeron un pouco agresivos conmigo, pero bueno, preferín dar a volta porque non estaban por ali os donos, que supoño que serían os destes coches de aquí, pero bueno, outra vez será. Baixando cara a Xatebáns, detívenme a contemplar de novo a beleza da paisaxe e a disfrutar do silencio, do aire fresco e ata do frío. Tamén pensei que o mellor non fora quen de entenderme cos cans para poder seguir adiante ata a cima, ou tal vez puido ter sido un sinal para evitarme algún percance ou accidente. De feito, o día seguinte intentei subir de novo por unha ruta alternativa, monte a través, e saíume caro, xa que o frío e a humidade leváronme a hipotermia da que tardei en recuperarme. De todos modos, sempre disfruto de camiñar por estes lugares. Sinto un apego innato e inconsciente, probablemente ligado
as pegadas que aquí deixaron os meus antepasados.